Hoxe, por exemplo, aí na Mariña, Alba Lea, van a cadar pois un récord de calor, non, compañeira? Pois sí, Rocío, Galicia está a experimentar temperaturas especialmente altas para esta época do ano, con valores nocturnos e diurnos máis propios do verán, pero de todas as zonas de Galicia a que máis se está notando e sentindo esta calor abafante está sendo a Mariña Lucense, porque aquí están a baterse récords de temperatura do mes de maio dende que existen rexistros. Xustamente hoxe aquí na Mariña hai activado aviso amarelo por altas temperaturas, por riba dos 30 graus, esperanse hoxe alrededor de 34, pero é que xa levan así dende luns, así que non sabemos se están cansos ou xa se están adaptando a este calor tan forte e tan pouco típico da primavera, senón máis propio do verán. Fixadevos que por aquí, polo Paseo de Foz, case non hai xente andando. Por qué? Porque todos están na praia, é que xa se achegaron a esta hora do mediodía, vedelos aí a todos ben pretiño da auga, para refrescarse, porque realmente calor fai e a sensación térmica é elevada. Así que, se van a pasar estes días pola Mariña Lucense, saiban que as temperaturas, digamos que son un poquinho máis quentes que no resto de Galicia, así que collan a crema solar, a visera e unha toalla de praia para aproveitar estas paisaxes con tanta calor.